As cociñas de gas, as lanternas e as pilas foron do máis buscado, sobre todo despois do pagamento de abril. Pero parece que xa nos relaxamos. Así que teñen que volver as campañas para recordarnos a todos que é necesario ter na casa un kit de supervivencia básico. Lanterna, candeas ou radio a pilas eran equipamento habitual en calquera casa, pero agora... A mellora da rede eléctrica, pois a xente un pouco perdeu ese hábito de ter xa un kit, que non lle chamaban kit, pero cousas na casa que sabían que podían ser necesarias. E sería interesante recuperalas, así o promove a Unión Europea dende que comezou a guerra en Ucraína e agora servizos de protección civil como o de Cataluña tamén volven á carga. Convén ter un kit básico preparado para resistir 72 horas. E que tería que ter? Ter baterías externas cargadas para poder ter o teléfono móvil, pois ter unha linterna a pilas e non de recargable, ter cartos en efectivo, ter a documentación á man, ademais dun pequeno botiquín cos medicamentos máis habituais que tomes, unha radio a pilas, conservas, auga embotellada. Vímolo moi claro co apagamento de abril. Houve un boom moi forte, de feito houve rotura de stock total, tanto de linternas de pila como de xeradores e de gas. E malia que as vendas xa se relaxaron, parece que algo aprendemos daquilo. Agora teño velas, pilas de todo. Tiñamos velas, tiñamos o camping gas. Comprei máis suministros destes de gas pequeniños e tamén velas. O caso é que futuras emerxencias nos collan mellor equipados, porque senón... E marcharon as apalpadiñas. Antes non se andaba as apalpadiñas.